Vimos de manter unha xuntanza coa Federación Galega da Construción e tamén coa Cámara Galega de Contratistas de cara a analizar a situación que están vivindo autónomos e pequenas e medianas empresas. Reactiváronse a partir do acordo do Consello da Xunta e do decreto do Ministerio pois máis de 500 obras. Parte delas pertencen á Consellería de Medio Ambiente. Hai que dicir que esa reactivación está sendo paulatina a partir do LUNS, pero hai varias inquedanzas entre o sector, xa que a veces hai contradicións entre un decreto e a orde que saiu a última hora do domingo. Neste momento son 200 os postos de traballo que fomos quen de reactivar, e que é unha boa noticia, e a partir de aquí habrá que ir analizando en profundidade, sobre todo despois de esa orden que fai que en aqueles edificios que estean habitados, pois obras de rehabilitación tamén de a Consellería de Medio Ambiente non se puidesen levar a cabo. E isto provoca, pois de novo, unha avalancha de ERTEs ao longo desta semana que, pensando primeiro nas medidas de seguridade sanitarias, por suposto, tamén temos que ir pensando na parte económica destes autónomos e pequenos empresarios. Outra das preocupacións que nos trasladaban era o plan de vivenda, xa que pois parte destas empresas fan obras de rehabilitación que axudica a Consellería e, de novo, o igual que fixemos co Colexio de Arquitectos, adquirimos o compromiso de que non se vai a modificar o plan de vivenda e que imos a continuar a senda administrativa para seguir adxudicando obras e, polo tanto, intentando reactivar a economía en Galicia. Son dous puntos claves que nos puxeron en riba da mesa e que seguiremos avanzando pois co fin de intentar pois salvar certas situacións que non deixan de ter dificultades, sobre todo nos máis pequenos.